hai unha cousa importante neste sentido. Quizás sempre me fala de pactar para gobernar, non? E eu creo que hai que empezar a cambiar os conceptos. Hai que empezar a pensar de que é pactar para ben do pueblo, sobre programas, pactar para eliminar a crispación, e que se dá a sensación de que as corporacións, como poden ser os parlamentos, se convirten en auténticos campos de batalla político. E iso, de verdade, non te arregla nada ou problemas a ninguén. Eu non sei en que poden disfrutar os cidadáns vendo andar a tortazos a xente dentro das corporacións ou dentro dos parlamentos. Entón, supoño que hai que levar un pouco de cordura, un pouco de sensatez, de tranquilidade, de capacidade de falar con todo o mundo, sin ter enemigos per se, antes xa de entrar no propio concello. Aquí só os cidadáns só tenen un enemigo, que é aqueles que chegan aos postos de representación, ás corporacións ou aos parlamentos, e son uns inútiles. E se son os verdadeiros enemigos dos cidadáns. Agora, os que están ali, pensemos que a trayectoria sempre da historia, desde logo non é unha loita de clases, nin unha loita de individuos, é unha loita de ideas, de conceptos, de percepción da vida, de formas de fazer as cousas, pero, ojo, de fazer as cousas. Non de formas de non fazer as cousas nin eu, nin deixar que as fagan os demais. Por iso, si é importante o empezar a plantexar cousas tan sencillas como poden ser esas de capacidade de falar con todo o mundo, de capacidade de xestionar Marín desde Marín, non desde a dirección de arriba do partido. Desde Santiago, que van aquí, ou de Santiago, de Vigo, desde calquer sitio, de Pontevedra mesmo, non? Van vir aquí a decirle aos de Marín con quen mellor poden chegar a un acordo para tratar de gobernar mellor este concello. Non é lógico. Que o ten que decidir a xente de Marín autónomamente. Dentro dunha disciplina, dun proxecto de toda Galicia, pero cunha decisión autónoma para Marín. Eles teñen toda a libertade, porque ademais teñen categoría e calidade intelectual humana para facelo. E ese é o concepto que nos gustaría fazer chegar aos cidadáns. Non tanto o problema de quen vai sentarse na silla, mire que a mellor o faga, quen trae a cousas reales deste pueblo. E quen non nos faga depender, porque tamén, ollo, Marín corre os riscos sempre, tamén nos corre Pontevedra, de convertirse en cidade dormitorio de casi todos os sitios, por exemplo, de Vigo, pero non ten unha personalidade per se súa. Tamén necesita defenderse iso. E iso teñe que decidir de Marín, é fazer valer Marín. É o único para mí, polo menos candidato creo que é